Imos coa información deportiva. O Rotogal volve gañar e recupera o terceiro posto do Grupo A da División de Prata. Os boirenses impuxéronse por un claro 3-0 o Volei Playa Madrid e segue inmerso na loita pola permanencia. A agachada vibrou un sábado máis co Boiro Voleibol, que segue en liña ascendente e non dou opcións ao seu rival, o Volei Playa Madrid. Os locais afrontaban o duelo sabendo que o seu rival non ia poñer as cousas fáciles, xa que está en plena loita por evitar o descenso e precisaba un triunfo para non descolgarse, aínda que finalmente o partido caería do lado do boirense por un claro 3-0. Adrián Alves aproveitou para facer rotacións, dar descanso e tamén a oportunidade á canteira co debut de algúns xogadores como Mateo Dieste. A verdade é que ao principio un pouco nervioso, era un partido que a priori iba a ser complicado, empezou sendo complicado, conseguimos ganar unha gran ventaxe, tuve a oportunidade de botar uns puntos e conseguín, creo que, facer a miña labor. O combinado boirense dominou dende o comezo do encontro e encadeou boas accións protagonizadas por Anier Mariño, Alan Davila e Martín Casais. O Rotogal apenas atopou resistencia no outro lado da rede e puxo a directa para adiantarse no marcador cun primeiro set que caeu do seu lado por un claro 25-18. O segundo parcial foi moi semellante ao inicial. Os locais aproveitaron os erros do seu rival para coller vantaxe, cimentado no seu saque. O Madrid non puido deter o torrente ofensivo do Rotogal, que ampliou a súa diferenza ao pechar o xogo co 25-13 para poñer o 2-0 no marcador. E a historia repetiuse no que sería o definitivo set. O Boiro dominou dende o primeiro saque e os madrileños amosáronse impasibles e non deron apenas resposta ás acometidas locais, polo que o terceiro e definitivo parcial pechouse co 25-14. 3-0 final, novo triunfo do Rotogal, nesta ocasión cun gran protagonismo no saque. Sí, moi boa sensación, a verdade, viñamos entrenando moito saque, con exercicios claves. Hoxe o saque do noso central Anier axudounos unha barbaridade, conseguiu facer moitos puntos desa liña de saque e sacar a gran ventaxa. Moi bo saque, tuvemos poucos errores, eu creo que ese foi un dos puntos claves pola nosa parte. Con este novo triunfo, o Boiro Voleibol recupera o terceiro lugar do Grupo A ao superar o Dumbría na clasificación por un punto. Esta fin de semana os boirenses disputarán un novo derbi galego ante o Intasa San Sadurniño. Os derbis nunca son fáciles, a verdad. Aquí xa xogamos, foi un partido moi longo, costounos moito levarnos a vitoria, pero sen dúbida de que vamos estar de luns a vernes entrenando como animais, vamos chegar ali e vamos facer un bo papel.